O Concello de Pontevedra vén de anunciar nesta xornada unha profunda remodelación da zona da Xunqueira en Ponte Sampaio. O cambio máis agardado é a creación dun novo campo de fútbol. Uns traballos que se acometerán na primeira fase. Contarán cun investimento de máis de 1 millón de euros e estará listo, se todo segue segundo previsto, para a tempada 2018-2019. Entón, o traslado do campo de fútbol xa está. O proxecto contratado, o están elaborando, van a quedar na semana que ven, e se non é na semana que ven ou na seguinte, coa directiva do club de fútbol para, por si queren facer algunha aportación, etc. Co cual, máis ou menos a mediados de setembro, debemos de ter o proxecto do campo de fútbol elaborado. A segunda fase desa remodelación centrarase no derrubamento do actual campo de fútbol, a ampliación da praia e a creación dunha zona verde con espazo de xogos pros pequenos. Unha vez despois de que este o proxecto do campo de fútbol, despois de falado cos veciños, xa nos meteremos coa segunda fase, que sería eso, dotar, como vedes aí, ampliar playa, pretendemos ampliar a zona verde e pretendemos dotar eso que aparece na dereita é unha zona de xogos infantís, pero o que aparece na esquerda pretende ser unha pérgola na que poida ser, se poida facer determinado tipo de deportes como unha pequena cancha de baloncesto ou de fubito que se poida xogar aí no inverno, pero que tamén poida valer para actuacións e cousas desas. Uns traballos ambiciosos nos que o Concello investirá 2,5 millóns de euros. É dicir, é unha actuación moi ambiciosa, unha actuación moi potente e que, como conclusión, se enmarca dentro desa idea coa que nos presentamos a estas últimas eleccións de estender o modelo urbano a todas as parroquias. Quer dizer, que despois se concreta de maneiras diferentes, non? É dicir, en núcleos de centralidade parroquial, en recuperación de espacios ou no que sea. Pero esa é un pouco a idea que manexamos. O concelleiro Raimundo González amosouse satisfeito e orgulloso de poder presentar este proxecto que trae consigo un cambio considerable para esta parroquia pontevedresa coa recuperación de 30.000 metros cadrados.